As familias galegas poden dende hoxe gardar as facturas de libros e material escolar para beneficiarse da nova desgravación fiscal da Xunta. Vai dirixida a entidades familiares con rendas per cápita entre os 10 e os 30.000 euros. Educación e Facenda estrean novas medidas fiscais para as familias con fillos en idade escolar. As unidades familiares con rendas per cápita entre os 10 e os 30.000 euros poderán gardar as facturas dos libros e do material escolar para optar a un desgravamento do 15% na vindeira declaración da renda. Unha medida que forma parte da liña de acción da Consellería de Educación para mellorar a calidade de vida das familias galegas. Unha das serie de premisas é axudar máis a quen máis o precisa, e para iso todas as medidas que facemos en esta línea pois teñen, digamos, un parámetro que é o parámetro da renta, é dicir, se fan en función da renta buscando, como xa digo, axudar máis a quen máis o precisa. E o facemos cun paquete en diferentes ámbitos que lo vamos facendo dende fai xa tempo, por exemplo, todo o que ten que ver co acceso aos libros de texto, onde hai tres sistemas, como conocen ustedes, o sistema de axuda directa ás familias nos primeiros cursos, o sistema tamén de fondo solidario nos centros educativos, ou todo o que é acceso a materiais digitais a través de Disgar, non? Este novo desgravamento fiscal beneficiará as familias con rendas entre estes 10 e 30.000 euros por cada integrante da unidade familiar. E hoxe pois aportamos pois unha nova medida que foi aprobada na lei de acompañamentos, que ten que ver co sistema de desgravacións fiscales para aquelas familias onde a renda da unidade familiar é superior a 10.000 euros e que significa unha desgravación fiscal que explicará o Conselleiro con máis precisión, o Conselleiro de Facenda con máis precisión, que supón unha axuda económica de 105 euros para aquelas familias por neno ou nena, para aquelas familias que teñen máis de 10.000 euros, entre 10.000 e 30.000 euros, perdón, cada membro da unidade familiar. Cun aforro conxunto de 6,3 millóns de euros aos fogares galegos, a porcentaxe do 15% aplicarase sobre o importe das facturas de compra para o vindeiro curso 2025-2026. Por iso, o Conselleiro de Facenda recordou a importancia de que as familias galegas garden todas as facturas de compra para incluílas na declaración da renda do vindeiro ano e poder así beneficiarse desta nova medida. 60.000 nenos que se poderían beneficiar da medida, co cal tamén se pecharía un pouco o mapa de axudas para incorporación, para a volta ao cole, ben como un gasto directo da Consellería para aquelas familias con menor renda per cápita que, por outra banda, tampouco ten que presentar a declaración, e por iso van por vía axuda,